Pasou o que pasou esta tarde. E que aquí isto foi horrible. Pior que en Valencia. Do día puido verse a verdadeira dimensión da desfeita, onde había rúas e leiras, hoxe hai lama, pedras e regos abertos pola forza da auga. As tormentas descargaron con especial virulencia en Valdeorras e no Bolo. A zona cero está nas aldeas da Bouza e Prado Cabalos, en Viana do Bolo. E aí comenzamos o relato. Demetrio. Si, pouco a pouco os veciños intentan asumir, entender que é o que pasou onte pola tarde. En poucos minutos esta aldea quedou completamente arrasada, desapareceron edificacións, un forno dos propios veciños que fora restaurado hai 2 ou 3 anos, desapareceu literalmente. Moitas pedras, moita lama, todo veu da parte de arriba deste monte, levouse por diante vivendas anegadas, quedaron completamente desfeitas. Os coches inutilizados que foron arrastrados hasta aquí, ata o fondo, e a estrada agora mesmo está cortada. As diferentes administracións xa dicían que agora o importante é retirar toda esta pedra, todos estes escombros, poder empezar a realizar obras de reparación, calibrar os danos e empezarse a traballar. E, sobre todo, moita coordinación é que fai falta a partir de agora entre as diferentes administracións. Hoxe os veciños e as veciñas intentaban asumir o sucedido. Prado Cabalos, tamén en Viana, estivo horas incomunicada e a imaxe vea é igualmente devastadora. Imaxe dantesca tamén a que atopamos na aldea de Prado Cabalos, en vivendas como esta que temos as nosas costas. A riada chegou case ata os 2 metros e foi preciso evacuar tanto a unha muller como a súa coidadora. Hai toneladas de residuos de lama, de troncos, de pedras aquí amoreados que chegaron a atorar a ponte que está baixo a 533, a estrada que une a Gudiña con Viana, que tivo que ser cortada, que agora xa está reaberta un carril, pero aínda queda moito traballo por facer. E a imaxe da devastación que deixou a riada na aldea de Bouza. Todo aconteceu en pouco máis de 15 minutos. Sacaron-me ao lombo un mozo das escaleiras, porque estaba ali e non podía salir. A forza da auga que arrastrou pedras e árbores levou por diante media dúcia de edificacións, palleiros, adegas e tamén o forno comunal, ademais de causar danos importantes en vivendas. A casa meteuse a auga, veu a auga dali, entrou pola porta. Yo, como adiante fixo forza, pois arrancou a parede. Arrancou o muro para fora. Metíme dentro no garaxe, tiño outro coche dentro do garaxe, encheuse todo, e aí estuvemos hasta que eu xa me puñeron me víame, que digo, aquí quedamos. Benjamín amósanos por onde tivo que sair baixo os seus pés máis de 2 metros de cascallos. A riada tamén arrastrou varios coches. Como ya vino toda la riada y me llevó hasta allí, cada que me llevó allí, que no me ha llevado para la carretera para abajo. Y allí se quedó, allí abrí la puerta y salí por encima. É exageradamente brutal, o sea, levábamos tempo dicindo que isto iba a pasar, porque xa non é a primeira vez que se bota o regueiro fora. Reno marchou a rastro porque os incendios leváronse todo. A saída da aldea Escorrentía marchou con parte da estrada que vai cara a Pixeiros, outra das localidades afectadas xunto coa de Prado Cabalos. Era impensable que pudera chegar aquí, pero non é que non chegara aquí, é que podedes ver as marcas na casa a 2 metros, tirou a porta da casa, tirou todo. O Concello xa solicitou axuda ás distintas administracións para poder levar a cabo as tarefas de desentullo e reparación, pero as dimensións dos estragos fan temer que a normalidade aínda tarde en chegar a estas aldeas. Pasou o que pasou esta tarde. E que aquí isto foi horrible. Pior que en Valencia. Os veciños reviven o pesadelo. A tarde e noite foi de pánico, foron horas interminables e escenas que van tardar en esquecer. Esta é unha das imaxes que resume o sucedido onte o serán pasadas ás 7 da tarde no lugar da Bouza, un dos máis afectados pola intensa treboada. En pouco tempo a tromba d'auga deixou coches amoreados, galpóns destrozados, casas anegadas. Caíran todo casas por aí, arrastrou a toda para baixo. Neste concello ourensán de Viana do Bolo, a outra localidade máis afectada foi Prado Cabalos, onde os 15 veciños que residen aquí viviron momentos de pánico. É que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. Isto foi horrible.
en la vida pasou o que pasou esta tarde. O río Camba desbordou contra as 7:30 da tarde, anegando casas e baixos e tirando muros. E o meu marido que foi a pasar, eu quixo leválo ao río. Nunca viu a morte aos ollos tan cerca. Hoxe será o día para facer balance dos danos visibles e cuantiosos por todo o lugar. 2 trozos de leña que se fueron. A de onte foi unha tarde e noite de moito traballo por os equipos de emerxencia. O arrastre de lama, árbores e pedras provocou danos na estrada ou 533 que chegou a pecharse deixando varios lugares incomunicados. En Vilamartín aínda se estaban recuperando do trebón que caeu o domingo cando chegou outro golpe. Unha enchente levouno todo por diante, mesmo cortou durante horas a Nacional 120, a principal vía de comunicación da comarca. Xoel. Sí, unha estrada, Marta, que nestes momentos xa está reaberta o tráfico pola que se pode circular con práctica normalidade, pero aínda así continúan aquí os traballos dos operarios para restablecer a normalidade nas súas marxes, porque, como poden ver xusto detrás de min, este paso subterráneo continúa aínda desta hora anegado. Foi unha noite moi complicada para os veciños neste punto, no lugar de Arcos. Moitos deles mesmo quedaron illados e un deles comentábanos fora de cámaras que mesmo perdeu parte dos animais que tiña. Noite complicada e problemas que persisten esta hora tamén, porque aquí en Vilamartín son varias esas localidades que aínda agora continúan sen suministro de auga potable. Moi pendentes aquí das previsións meteorolóxicas de cara á tarde, porque aínda que os avisos se centran na montaña de Lugo, os trebóns poderían volver hoxe tamén á comarca de Valdeorras. Todo cuberto pola lama, a imaxe desoladora. Así quedou esta casa de Villamartín, onde os veciños hoxe seguen achicando a auga dos baixos das súas vivendas. Así corría no lugar do Mazo, onde os veciños tiveron que refuxarse nas plantas altas. As PAS traballan nos accesos ás vilas, retiran a lama e as pedras que arrastrou a riada. Algúns barrios seguen incomunicados. Así quedou a estrada de Robledo. Esperan reabrila nunhas horas. A rede de captación de auga está colapsada e non se pode consumir auga da traída. Onde xa se normalizou a situación foi na Nacional 120, que xa está aberto o tráfico. Este era o momento en que a estrada se anega en Arcos. Os que circulaban por ela deulles tempo a parar e dar a volta. Acababa de rebordar o río Farelos e quedaba cortada a comunicación entre Vilamartín e Rodeleira. Había alerta laranxa e cumpríronse as peores previsións. Foi unha tarde de auténtico caos no sur de Ourense. Valdeorras levou a peor parte, pero os danos estendéronse tamén a Monterrei e Trives. Había alerta laranxa sobre Valdeorras e as previsións cumpríronse. Acumulacións de choiva duns 30 litros en apenas unha hora deixaban imaxes como esta no barco. Así se circulaba pola Nacional 120, e chegou a quedar cortado o acceso á vila dende Veiga a Muíños polo rebordamento da auga baixo a ponte do ferrocarril. Colapsaron os sumidoiros con inundacións en varias rúas do centro, en baixos e locais como este teatro. Tampouco se librou a comarca de Monterrei, con Verín como un dos concellos máis afectados. ¡Uau! Todos! Neste caso, sobre todo polo intenso vento arredor das 6 da tarde. Houbo múltiples incidencias pola caída de ramas e desprendementos en fachadas e tellados, sen danos persoais. Noutros puntos, como Trives, a choiva converteu as pistas en ríos, e todo acompañado de actividade eléctrica. Un 6.000 raios rexistrou Meteo Galicia a tarde pasada. Entre a Fonsagrada e Folgoso do Caurel, Meteo Galicia mantén unha advertencia para esta tarde porque se poden repetir as treboadas. Nas últimas horas, na provincia lucense, foi Monforte quen levou a peor parte. A auga asolagou os baixos de comercios e establecementos. Xoves amargo en Monforte, a tormenta golpeou con forza na abrazada compañía onde hai locais por baixo do nivel da rúa. Onte todo era un estanque. Na bodega si salvamos caixas de conserva, bueno, o que podemos levantámolo, e bueno, nada máis, pero é sempre igual. En Monforte caeron o mércores 52 litros por metro cadrado, pero foron 38 en só unha hora, de 5 a 6. Canicas. O granizo eran como canicas. Eu nunca acordo tal chuvia tan pouco tempo. E menos mal que tenemos esta
Esta tabla... Levamos tempo reclamando, incluso o alcalde a última vez dixo que había un proxecto non sei de cantos millóns para facer eso, pero aquí non chega nada. Chegaba por aquí a este nivel. Na Rúa Cardenal caeu o falso teito deste restaurante. Desaloxaron a tempo. Vimos que acombaba o teito e ao final pois caiu e claro, cerramos todo, pechamos todo, intentamos sacar a auga que pudemos. Hoxe toca limpar e desexar que tarde moito en volver pasar. O BNG pide á Xunta que comece a actuar nas zonas afectadas polas treboadas para garantir a seguridade dos veciños e o funcionamento dos servizos públicos. Porque o máis importante neste momento é garantir a seguridade das persoas e retirar todos eses escombros que arrastrou a riada e restablecendo todos os servizos básicos que lles permitan recuperar a normalidade canto antes. Dende a Xunta marcan como prioridade atender as familias que quedaron sen vivenda. A Conselleira de Infraestructuras avanza tamén traballos para recuperar as vías afectadas. Vamos a analizar cales son os danos, vamos a coordinar entre todas as administracións para dar unha solución o máis pronto posible. Coordinamos en todo momento, por suposto, co alcalde que está de camiño e tamén con Confederación Hidrográfica, toda vez que as actuacións que estamos a realizar deben de ser autorizadas como Confederación Hidrográfica, dixo que sen ningún problema, por suposto que empezásemos xa a traballar, pero haberá que ver tamén esta canle, esta cauce do Riba, como se actúa conxuntamente. Para que se fagan unha idea do extraordinario destas tormentas, nun só minuto choveu o que pode caer en todo un día de precipitación moderada, 20 litros por metro cadrado. Os expertos din que as treboadas tan fortes poden repetirse nos próximos días, porque o certo é que se dá o cóctel perfecto. Estamos vendo temperaturas moi elevadas e non somente debido ao anticiclón, es que hai un embolsamento de aire frío en altura entre, como xa comentaba, un intre entre Azores e Madeira, que, ollo, según onde este situado ese embolsamento de aire frío, tamén pode provocar a comezos da vindeira semana, debido a tanta calor, treboadas.